Hoxe pola tarde entrou un novo gaseiro cargado dentro da ría de Ferrol, que fai o número 34. Ayer cumprese un ano desde a entrada en funcionamiento da planta de gas de Reganosa. 34 gaseiros que levan entrados cargados e outras tantas situacións de risco. Hai que lembrar que destes 34 gaseiros aproximadamente un 20% tuvo algunha incidencia para entrar dentro da ría de Ferrol, o que non se escapa a nadie, por tanto, a peligrosidade dos gaseiros na ría de Ferrol. Non é casual, por tanto, as tres sentencias en contra de Reganosa, en contra da planta de Reganosa, por parte do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Tres sentencias en contra que certifican a súa ilegalidade. E a pesar de todo, sigue en funcionamiento esa planta. As administracións públicas mirando para outra parte. E hai que lembrar que a primeira sentencia data do ano 2004 e, por tanto, desde aquí non só emplazamos as administracións públicas, ao Goberno da Xunta, ao Goberno Central e ao señor alcalde de Ferrol a que non sigan mirando para outra parte, que hai tempo de abondo, que sean coherentes cas sentencias da Xusticia e, por tanto, eliminen a actividade de Reganosa. E tamén queremos decirle ao Tribunal Supremo que a primeira sentencia data do ano 2004 e que, por tanto, non se olvide tampouco das medidas cautelares que en outros casos sí, que parece ser que teñen en conta. Queremos decir que a vida, o dereito á seguridade das persoas está por encima do negocio de 4 personajes, de un negocio que por outra parte é fraudulento e que Reganosa obedece a súa instalación no interior da ría a unha operación puramente especulativa dos grupos económicos dunha minoría que a costa da seguridade da xente pretende seguir facendo un negocio. No día de onte, precisamente cando se cumple un ano do seu funcionamiento, puxemos no conocimiento da Fiscalía unhos novos datos que avalan a corrupción de Reganosa, que utilizan unha doble contabilidade presupuestaria para pagar menos imposición e logo para percibir do Estado o conxunto da inversión. Nos calculamos un diferencial de 162 millóns de euros e por eso emplazamos as administracións a que investiguen esos datos e a propia Fiscalía e que non sigan mirando para outra parte. Hai que lembrar que o costo da inversión que están aí pasan á conta de todos os ciudadanos, que o pagamos todos. E lembrar que non fai moito tempo, fai escasos días, que precisamente a tarifa do gas subeu un 9% e aí levan incluído o pago ás infraestructuras de Reganosa que inflan. En todo caso, a modo de resume, decir que este Comité Ciudadano vai seguir lembrándolle ao conxunto da población de Ferrol que temos unha bomba colocado aí no corazón da ría e que a xusticia hasta ahora está da nosa parte e que vamos a continuar denunciando a actividade desa planta e hasta acabar, digamos, que esa planta de gas, esa amenaza para a población de Ferrolterra se elimine completamente. Ánimo y hasta la próxima. Un momento. Venga, la última, muchachos. ¡Planta de gas!